Sí. Boas tardes, benvidos e benvidas a esta sesión extraordinaria do mes, a sesión ordinaria do mes de abril de 2016. E antes de iniciar a mesma, pois, bueno, quería expresar, pois, as condolencias por parte do equipo de goberno e supoño que da corporación, pois, ao deceso que se produciron aos dous, que se produciron esta semana, ao pai da concelleira Teresa e a nai de, no, pai tamén de Manel, e, desgraciadamente, pois, tamén unha traballadora do Concello morreu a nai esta semana, que unha semana pois negra para o Concello. Expresar as nosas condolencias e transmitirle o pésame ás familias. Por tanto, bueno, tenemos un pleno onde faltarán todos os seus membros. Comenzamos, bueno, as mocións que presenta o PSOE evidentemente decaen e quedarán, se incluirán no orden do día a seguinte sesión plenaria. Empezamos entonces a orde do día. O primeiro punto de aprobación das actas anteriores. Isto é algo que decir? Votos a favor? Apróbanse. E pasamos ao segundo punto da orde do día, que é unha ratificación da resolución da alcaldía pola que se aproba a modificación dos proxectos do PAS 2015. E a palabra ao portavoz de Lega. Boas noites a todos os compañeros e a xente que está aquí acompañándonos. Bueno, non hai moito que falar, todos recordamos o pleno no que se aprobaron as obras do POS e o PAS. Este mismo tipo de problema houbo cos proxectos presentados ao POS. Parece que vostedes conseguiron solucionalos en tempo. Lóxicamente, se hubiéramos acometido antes e con máis cuidado as obras e os proxectos, quizás non hubiéramos tido que chegar a estas cuestións. Acabamos de ver agora, agradecemos de calquera maneira a chegada dos informes nos que se nos di cales foron os erros cometidos e, por tanto, subsanados. E nada máis. Grazas pola información e quedamos a espera de ver como se resolve. E polo Partido Popular? Ben, pois, procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a dación de conta do informe de seguimento do Plan de Axuste 2012-2022 correspondente ao cuarto trimestre de 2015. Pasamos ao cuarto punto, que é a aprobación definitiva das bases reguladoras axudas a estudantes para o desplazamento aos centros de ensino. Ten a palabra o concelleiro Miguel Abantos. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, o que traemos é, como se ven inserir, a aprobación definitiva da base reguladora das axudas ao desplazamento. Despois de presentadas todas as alegacións, foron todas aceptadas, todas as alegacións aceptadas que foron presentadas, neste caso polo grupo do Bloque. É verdad que despois de aceptadas as alegacións e despois de volver a repasar outra vez isto, creemos que hai unha das alegacións que foi aceptada que nos gustaría de alguma maneira poder variala. Neste senso, como a alegación foi xa aceptada, o que nos gustaría sería presentar unha emenda. É a primeira das alegacións que se presenta, que no primeiro párrafo decíase, bueno, o que pedía o Bloque era suprimir a palabra universitarios españoles quedando realizando estudos presenciais en centros da Comunidade Autónoma Galega. Esa alegación foi aceptada. Ben, é verdad que despois nos demos conta de que iso imposibilitaba que as axudas puderan chegar a aqueles estudantes que por circunstancias especiais, porque non teñen a súa carreira ou non teñen o seu ciclo na Comunidade Autónoma Galega,
pois que podan disfrutar destas axudas para poder ir a estudar a fora da Comunidade Autónoma Galega, e o que facemos mención é o que falamos é de engadir nese primeiro párrafo o seguinte texto. Excepcionalmente, tamén se admitirán estudos en centros de outras comunidades autónomas sempre cando justifiquen a imposibilidade de acceder aos mesmos na Comunidade Autónoma Galega. Esa emenda que presentamos no sentido ese de que hai estudiantes que por circunstancias o ciclo, a carreira que haya non a haya na Comunidade Autónoma Galega ou por alguna circunstancia especial teñan que facelo fora e podan tamén disfrutar destas axudas. Ten a palabra a portavoz, creo, non? Cristina. Pois seguramente, pero ainda non lo dice. A ver, pero pretendes engadir o primeiro parágrafo. Esa frase, sí. Ao quitar os españoles, ao final, claro, depois que cambia, depois quitar os... Non entendo que había posibilidade que podemos utilizar. A de poder... O que queda inhabilitado é poder disfrutar desa axuda xente que estudie fora da Comunidade Autónoma Galega. Pero é que en algún momento, claro, esto sí, especificadamente, en algún momento, noutros momentos do que tenemos no regulamento, especifica que as axudas van destinadas aos estudos dentro da Comunidade Autónoma Galega. Pois que agora, porque claro, non... A ver, tal como estaba a redacción original, se permitía esa posibilidad. O aceptar a emenda do BNG, que nos gustaba en parte, por eso aceptamos, pero se nos damos conta de que se eliminaba esa posibilidad. Non podíamos aceptar a emenda en parte, aceptamos na súa totalidade ou non aceptamos. Decidimos aceptala e ahora proponemos engadir esa frase. Espera, aquí, a ver. No, espera un segundinho, por favor. No punto... Perdón, no punto 2, no apartado 3, no punto 3, ensinos comprendidos nas axudas. Sí, estamos aí? Ben, aparece un punto 1 con A, B, C, D, E, F, non? Ben, pois no punto 2, e isto era algo que xa viña no regulamento, non unha emenda que presentáramos nós, di, quedan excluídas das axudas os estudos que poidan cursarse no término municipal da Póla do Caramiñal e aqueles estudos que se realicen fora do ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galicia. Por eso, claro, se supón que se cando podan realizaros aquí ou en Galicia. Aí non pon nada que se supone, di, quedan excluídos. Precisamente a excepcionalidade a manifestar no primeiro punto. Eu non teño inconveniente que se manifeste ninguna excepcionalidade. Agora, se correximos ese primeiro punto, hai que correxir este outro punto porque se contradín. Entón, claro, nós cando fixemos as emendas, quixémonas tendo en conta o que o propio regulamento dicía. E quedan excluídas das axudas os estudos que poidan cursarse no término municipal da Póla do Caramiñal e aqueles estudos que se realicen fora do ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galicia. Foi unha condición que vostedes puxeron no regulamento. Cando hai esos estudios en Galicia ou no término municipal, se só entende, pero si que No, vamos a ver, a mí dame igual, a mí me parece estupendo esta emenda que vostedes presentan agora, pero se se acepta esa emenda, hai que cambiar a redacción do resto do regulamento. Pois engadimos o mismo texto nese punto tamén. Porque... Pero a mí me gustaría que quedase claro que é o que imos aprobar, non vaya a ser... O único que imos aprobar é iso, que cando exista uns estudios, unha carreira que non poden realizarse en Galicia, pois que teña a opción de tamén recibir axuda para poder, agora non se poñen exemplos, pero hai nas. O que non pretendemos é que alguén que decida facer biología en Mallorca, pois que reciba as axudas, porque ten en Santiago e en A Coruña e en Lugo. Eu entendo perfectamente o sentido do que vostedes din. E estamos de acordo. O que pasa é que entendo que se incluímos esa frase nese primeiro parágrafo hai que modificar o outro porque senón non ten
pois podemos a mesma frase nese punto tamén. Vale? Eu entendo que non hai que engadir. Perdón, entendo que non hai que engadir esa frase, senón suprimir aqueles estudos que se realicen fora do ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galicia. Simplemente, suprimindo esa segunda frase do punto 2, non? Porque como xa a excepcionalidade ven contemplada no xeito das axudas, non te toca así. Bueno, pues, os señores... Mira, Yo creo que si se la misma frase funcionaría en los dos lados, pero bueno. Deme 2 minutitos, ¿no? Eso así no queda... É simplemente facer un engadido, a ver o señor secretario que digo porque quede redactado definitivamente agora, porque eu quero aprobar algo que quede redactado definitivamente, non algo que non sei o que é. Quedan excluídas das axudas os estudos que poden usarse no término municipal da Corona do Caramiñal e aqueles estudos que se realicen fora do ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galicia, excepcionalmente ou agás, cando se xustifica a imposibilidade de acceder aos mesmos na comunidade galega. Sí? Vale. Algo máis, Cristina? Non. Por Partido Popular? Votos a favor, entonces, caso das engadidas? Apróbase. E pasamos ao seguinte punto, que é aprobación de prezos públicos para actividades turísticas guiadas. Ten a palabra a concelleira de Innovación Económica e Turismo, Charo Varela. Boas noites a todos e a todas. Bueno, si trátase de establecer os prezos públicos para visitas guiadas turísticas. Son visitas que puntualmente se viñan e se veñen facendo no Concello da Pobra, pero que moitas veces son difíciles de poderse levar a cabo por falta de persoal, o que obriga a, pois, ou a non levarse a cabo ou a ter que buscar financiación por outro lado para poder levarse a cabo. A idea, desde logo, é potenciar os nosos roteiros culturais, tamén os nosos roteiros deportivos. Creemos que hai que potencialos e, de feito, a través da Oficina de Turismo vemos que hai unha demanda continua, non? A posibilidade de establecer estes prezos públicos pois ábrenos a porta a poder contratar a persoal específico para levar a cabo este tipo de actividades. Os prezos públicos que establecemos, que tras o estudo do servicio técnico, teñen en conta o custo do persoal técnico, que sería a persoa que guiara calquera tipo de calquera destas actividades, máis o autobús, no caso concreto, no que o roteiro, pois, implique, pois, a saída dun autobús, porque así o demande, pois, o grupo de persoas interesadas en realizar actividade. Establécese, polo tanto, un prezo público, si o aprobamos aquí, de tipo individual, e un prezo público para grupo, tendo en conta se a visita vai implicar o uso dun autobús ou se non, polas circunstancias ou por o tipo de actividade, pois non é necesario. Falaríamos de 9 euros por persoa no caso de que sexa individual, para visitas de 2 horas en autobús, e para grupos, nese caso sería de 140 euros a partir de 15 persoas. Bueno, para grupo completo, neste caso, sempre que o grupo estea disposto a pagar, porque hai que ter en conta que o prezo do autobús pois vai ter o mesmo custo, vayan 2 ou vayan 30 persoas.
E no caso de visitas que non impliquen o uso de autobús, serían 3 euros por persoa a nivel individual e 45 euros por grupo. Insisto que, sobre todo, claro, estamos pensando en actividades que demandan persoas que visitan a nosa vila, non? Que son, pois, normalmente turistas que o que queren é coñecela e coñecer, pois aos persoeiros máis importantes da nosa localidade ou descubrir as maravillosas rutas que temos, pois, no noso concello. Polo BNG, Charo. Ben, a nós evidentemente nos parece ben que se regulen as visitas guiadas e que se poida cobrar un prezo que estea tasado para que estas visitas non resulten deficitarias para o concello. O que nos gustaría é que esas visitas se ampliaran a outros temas e máis que se fomentase non somente no turismo, sino incluso entre os veciños e veciñas da Pobra o coñecemento do noso propio concello, da nosa propia cultura, do noso propio patrimonio, mediante non só visitas guiadas, sino tamén roteiros que se pode facer sin necesidade de guía, pero con paneis informativos. Isto implicaría, evidentemente, unha boa sinalización dos lugares da Pobra, que nestes momentos non existe, e, desde logo, que consideramos que, unha vez que por exemplo, se fixo o panelado e a sinalización dos sendeiros, dunha serie de sendeiros na Pobra, que eses sendeiros se coiden, que estean limpos, o mesmo que os accesos a outros lugares destacados da Pobra, como son as piscinas, etc., que todo iso se manteña para que, efectivamente, non só os turistas, senón tamén os vecinos aquí podamos disfrutar de todos eses lugares maravillosos cos que conta o concello. Polo Partido Popular. No, simplemente pois que estamos totalmente de acordo coa posición do BNG, desde logo esa é a nosa intención, manter no posible todo o que temos, invertir nesas cousas e, pois, na medida do posible, que os orzamentos o permitan, ir aumentando a sinalización que consideramos, igual que o BNG, que é imprescindible e moi necesario. Romans. Ben, votos a favor? Próximo. Por unanimidade, e pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto número 7, aprobación inicial das bases reguladoras axudas de emerxencia social. Ten a palabra o concelleiro dos Servicios Sociais, Miguel Abantos. Charo, por favor. Octavo 6, por favor. O punto número 6, incorporación ao inventario de bens do concello do inmoble denominado Cinema. Non puse un acto de trámite para incorporar ao inventario de bens municipais o recén inaugurado Teatro Cinema. Non sei se queren decir algo os portavoces. Non? É o que promoven. Votos a favor? Pero que, sí. Amigo. Non, decía eu se habería que falar algo sobre a recepción da instalación e o seu estado actual, non? O estado actual, podes falar, si queres. Pregunto se desde o Concello hai algo que falar con relación a como se recolle o edificio agora mesmo que o estamos recibindo, non? Agora mesmo presento unhas deficiencias e precisamente mañán ven o constructor, visitaremos a instalación se hai problemas de unidades e de outras roturas que se están producindo nas instalacións porque a calidade pois, mellor non é a máis aceitada. Non se efectuou o último pago e se efectuará hasta que subsanen estas deficiencias. Principalmente, como nos preocupa, pois, o mellor é a unidade, porque fai tan pouco que se inaugurou e xa ten ese problema, de cara ao futuro é moi preocupante. Gracias. Hai lo que incluir no inventario, igualmente. Votos a favor? Aprobase esta impunidade e ahora sí pasamos ao punto 7 e ten a palabra o concello. Bueno, pois, o que traemos aquí a aprobación da base reguladora de axudas de emerxencia é algo que se leva xa un tempo traballando nelo, creemos que é algo imprescindible que un concello teña unha serie de axudas para as persoas que están pasando algún tipo de necesidade.
Estas axudas o que pretenden é que o Concello, dunha vez por todas, pois, leve, como suele decir a voz cantante neste tema, non? Hasta ahora hai moitísimas familias que están sendo atendidas por ONGs. É verdad que fan unha gran labor, que é de agradecer esa labor que están facendo, pero creemos que a administración pública é a que ten que intentar cubrir esas carencias. Evidentemente, onde non chega, pois, intentar apoiarse nas ONGs, nas demais entidades que colaboran, non? Neste sentido, presentamos estas bases que o que van a buscar é favorecer e apoiar aquelas persoas, aquelas familias que están pasando alguna necesidade. O que se propón son axudas tanto para alimentos como para axudas para o alquiler, para suministros de auga e de luz. Desde que nos chegamos ao Concello xa tuvemos que evitar algún corte de luz, algún corte de auga, facer algunha pequena reforma nalgúna vivenda de alguna persoa. Isto o que fai é favorecer que hai unhas bases que regulen todas esas axudas e crear, xunto cos presupostos que nestes momentos están elaborando, unha cantidade importante para facer cubrir, se non é na súa totalidade, menos nunha gran parte, as carencias que hasta ahora tiña este Concello nese sentido. Provenia. Sí, ben, desde o BNG sempre fomos partidarios, non? E sempre defendemos o estado de benestar, que as diferentes e sucesivas políticas de recortes, fundamentalmente dos gobernos do Partido Popular no Estado español, nos foron eliminando, non? Esa diminución, esa eliminación do estado de benestar provoca que desde algunhas institucións nos vexamos abocados a facer máis que labores de solidariedade, caso que se pode dicir labores de beneficencia, cando ese non debería de ser o papel das institucións. Desde o BNG lamentamos que isto teña que ser así, pero tamén entendemos que, consecuencia das políticas que se veñen facendo, ás veces non queda máis remedio de que sexa así, e, polo tanto, imos votar a favor desta aprobación inicial e despois, con máis calma e máis detenimento, se vemos que podemos facer algunha aportación ou algunha achega que poida mellorar o regulamento, farémola, se non, non. Por o Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Pois, dende o Partido Popular, creemos tamén que sempre está ben, sempre que se poda mellorar os nosos veciños. Indiscutiblemente sabemos dentro do Partido Popular, pois sabemos que, bueno, sempre que sea mellorar as condicións dos nosos veciños, pois sempre vamos a estar de acordo e a favor. Indiscutiblemente, como todos sabemos, pois hai necesidades, dende fai tempo, sempre se intentaron cubrir, de feito, fixose todo o posible, penso que en servicios sociais estiveron máis ou menos todo coberto. Agora temos aquí para aprobar estas bases, indiscutiblemente, pois nós tamén estamos de apoio de acordo para así aprobalas. Mais para diante, pois, cando desamos que facer algunha alegación, e sempre que teñamos tamén algo que aportar, pois tamén o aportaremos. Gracias. Miguel. Bueno, nada, agradecer a todos o apoio a isto. Era suponible que algo tan importante como isto recibiría o apoio de toda a corporación. É verdade que di o BNG, é verdade que non só isto pode cubrirse con axudas, é verdade que estas axudas tamén teñen que vir envoltas por algún tipo de programa de emprego para esas persoas, para intentar que non se cronifiquen en servicios sociais, que moitas veces o que pasa. É verdade que é un traballo moi difícil, é inixente, hai diversos casos, moitísimos casos,
pero, bueno, que non quepa dúda de que estamos traballando nesto, que isto é un primeiro paso para poder axudar de maneira inmediata a esas persoas, pero, evidentemente, isto ten que ir apoiado en moito máis pasos que iremos dando pouco a pouco. Venga, por PP. Mocións a votación, 3 votos a favor. Quedan, por lo tanto, aprobadas inicialmente as bases. E pasamos ao punto, o número 8 decae, que é unha moción do Partido Socialista e queda pendiente para o seguinte pleno. E pasamos ao número 9, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á implantación dun reglamento de participación cidadá. Ten a palabra o portavoz do BNG. Como ben recordaremos, posiblemente todos, no mes de xullo este grupo xa trouxo a este pleno unha iniciativa, unha proposta de acordo con relación precisamente á creación dun regulamento de participación cidadá. Xa daquela presentouse unha emenda, se non recordamos mal, por parte de Nos Pobra, que, baixo o noso punto de vista, desvirtuou o sentido da nosa moción e foi por elo que nos abstivemos daquela votación. De aquela maneira, e en aquel momento falamos do mes de xullo do ano 2015, expuxéronse aquí compromisos polos cuales en non máis de 3 meses este Concello estaría dotado dun regulamento de participación cidadá. Traémola de novo e non é unha cuestión de estar picando por picar, sino porque realmente é a nosa intención, a intención do BNG traer sempre a este pleno elementos, actividades, emocións que teñan que ver precisamente ca transformación necesaria e imprescindible incluso que necesita o noso Concello. E, dende logo, estamos convencidísimos, xa estábamos en xullo, estábamos tamén antes, pero demostramos en xullo que un regulamento de participación cidadá é algo que é imprescindible, necesario e, ademais, é conveniente. Por eso, precisamente, depois de pasar os 3 meses, bastantes máis daqueles 3 meses, como 7 ou 8 meses máis, ou 7 ou 8 meses en total, o BNG decidiuse a compartir cos demais grupos que compoñen esta corporación unha iniciativa, compartir un regulamento, é verdad, que só diseñado por nós, porque, ao fin e ao cabo, non estamos na fase de falar con ninguén máis a este respecto, pero traemos á consideración dos grupos representados aquí na corporación precisamente un regulamento de participación cidadá que podría ser válido, polo menos para unha aprobación inicial e que, como se di no acordo único no número 1, está composto por un limiar, un marco legal, disposicións xerais e 9 capítulos que contan con un total de 41 artigos, 2 disposicións transitorias, unha derogatoria e unha final. Sinceramente, creemos que o noso Concello, como tantos outros, necesita deste regulamento e traémoslo precisamente ca man extendida como unha colaboración. Moitas gracias á Concelleira de Participación Cidadá, Charo Valero. Bueno, empezar dicindo que apreciamos de verdade significativamente esta aportación, estivémola lendo, nos parece que, dende logo, non o analizamos ainda con profundidade, pero o que estivemos vendo parece que pode encaixar perfectamente con a proposta que se poda traer aquí a tramitación. Como sabemos, todo isto, un regulamento calquera que sexa necesario que pase polos trámites preceptivos, polo tanto, que teña informe favorable ou que pase por un informe dos técnicos, non? Cousa que nos parece imprescindible antes de decidir que sexa este outro. Está claro que a nosa postura será, desde logo, ter en conta este regulamento de cara a levar a cabo a tramitación. Por outro lado, certamente, no mes de xullo, levamos apenas un mes e algo de goberno, o Bloque Nacionalista Galego trouxe unha moción, nos poña un límite de 3 meses, nos consideramos
non era, non podíamos apoiar unha proposta nese sentido, xa que había moitísimas cousas que facer, tiñamos moitísimas limitacións administrativas, persoal de vacacións, falta de secretario municipal, logo un secretario acumulado, e como sabemos todos e todas, neste pleno, pois as cousas se fixeron a toda agora, afortunadamente cada vez se están agilizando máis, pois máis lentamente do que a todos e a todas nos gustaría. Ainda así, consideramos importantísimo traer este pleno regulamentos como o de voluntariado, ahora mismo o de emerxencia social, cando houve un problema que surdiu, rúas peonís, o tema de transporte, pouco a pouco intentaremos ir a pleno tedes todos estes regulamentos e seguiremos pleno a pleno traendo os que consideramos necesarios, desde logo de participación cidadá, para nós é moi importante, pero é certo que consideramos que había que empezar por outros, sobre todo porque no que a nosa labor diaria como Goberno da Pobra, como Grupo Municipal, intentamos que os veciños e as veciñas estean informados absolutamente todo, pois nas posibilidades que temos agora mesmo. Creo que somos dos únicos ou dos poucos concellos de toda as bisbarra que grava en directo os plenos, a xente está informada, ven e pregunta, respondemos sempre, intentamos que polo menos a través das redes sociais pois toda a documentación estea disponible. É certo que faltan moitísimas cousas, somos conscientes ao noso interés, desde logo abondar nelas e aprobar pois no prazo mínimo que poidamos, pois a que se aprobe neste pleno un regulamento de participación cidadá. Desde logo vamos a apoiar a proposta do BNG. Boas noites a todos. Todos recordamos o pleno de xullo, nos manifestamos con o mesmo senso de todos vostedes, que non se comproponemos a facer unha comisión de todos os grupos políticos para facer o desarrollo deste regulamento. Como non se fixo, eu creo que despois do tempo transcurrido, pois creo que é un buen inicio para empezar algo que se teña que estar feito, pero que, bueno, si o resultado sempre é bo, nunca tarde para estas cousas. Por iso vamos a votar a favor del, entendendo que todo pode mellorarse, que realmente no plazo de delegacións, no plazo de legalidade de todo este historia se desarrolla algo que se debía estar desarrollado. Podría. Bueno, pouco máis, non? Pero si recordo que un dos grandes problemas que se lle apreciaron a intencionalidade da primeira proposta do BNG no mes de xullo non foi tanto a extensión no tempo, se pedían ou non 3 meses, sino a minuciosidade, sino sempre o ese termo foi algo semellante, que se incluían nos acordos. De calquera maneira, a participación que debemos crear desde a propia corporación ten que ver con algo máis, e ben o sabemos que a retransmisión en directo, que está moi ben, non ten nada que ver que a información que reciben os veciños, porque os veciños teñen o dereito a recibila desde sempre, sino porque o regulamento de participación cidadá entendemos desde o BNG que non só vai a recoller unha serie de procedimentos por os cuales a cidadanía chegue máis doadamente, máis sinceramente a esa documentación, sino porque, ademais, desde ese propio regulamento temos que incluir aquelas ferramentas, aqueles recursos que axuden a convencer a xente de que a súa participación na vida do Concello é útil, importante e necesaria. E esa parte debemos recollela ben, pretendemos que este ben recolleita no regulamento que nos presentamos, e esa é unha parte moi importante que debemos ter. De calquera maneira, e por o momento, pois, gracias pola súa aceptación. Moi ben, sabes. Pasamos a votación, votos, bueno, non sei se o PP queren intervir. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 10, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre o recoñecemento do escritor Anxo Rei Ballesteros. Ten a palabra, creo que Cristina Andrés. Ben, no BNG nos pareceu que, aproximándonos ao mes de maio, que é o mes das letras galegas,
era bo refrescar a memoria dos veciños e veciñas da Pobra a respecto dun escritor, Anxo Rei Ballesteros, que viviu aquí alrededor de 20 anos, do que foi unha figura fundamental dentro do que é a narrativa galega contemporánea, con unha obra non moi extensa, pero sí dunha grandísima calidade, unha figura que na Pobra se foi esquecendo pouco a pouco desde a súa morte. Nos, o BNG, en xullo do 2009, xa presentaron unha moción solicitando o recoñecemento institucional ao escritor Anxo Rei Ballesteros, que, por cento, probablemente se levantara a cabeza, igual lle daba a risa, non? De pensar que desde unha institución como o Concello se lle podía dar recoñecemento, probablemente el preferise o recoñecemento dos seus colegas, dos seus amigos, tomando unhas copas ou tomando uns viños e falando, debatindo ou discutindo, que era algo que a él le apasionaba. De todas maneiras, aínda que a él ao mellor non sería a cousa que máis ilusión lle fixese, nos consideramos que é unha figura senlleira, que non debemos esquecer na Pobra do Caramiñal a este gran escritor, como non debemos esquecer a outras figuras da nosa cultura. Debemos promocionar as persoas da cultura que están aínda vivas dentro do noso concello, pero tamén non podemos deixar que se esquezan os que xa non están aquí. Por ese motivo, como dicía, chegando ao mes das letras galegas, nos pareceu oportuno volver a traer unha moción a respecto do recoñecemento de Anxo Rei Ballesteros, retomando aqueles acordos que solicitábamos no ano 2009, que era o de poñer o nome de Anxo Rei Ballesteros ao arbo do Concello e de iniciar os trámites para nomear Anxo Rei Ballesteros fillo adotivo da Pobra do Caramiñal, e engadindo a estas propostas a de homenaxear ao escritor mediante a realización de actividades de promoción e difusión da súa vida e da súa obra, porque, insisto, creemos que debe ser coñecida e que debe de ser recordada e posta en valor por parte dos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal. A maiores deste punto incluíamos tamén un punto de celebración das letras galegas, pero para nós o fundamental nesta moción é o recoñecemento de Anxo Rei Ballesteros por encima de outra figura neste mes de maio. Ten a palabra a Concello de Cultura, Fernando Abesmo. Ben, boas noites. Bueno, en canto á celebración dos actos do Día das Letras Galegas, estamos, bueno, pois en eso, preparando actividades oportunas para conmemorar esta data e para, pois, homenaxear a figura de Manuel María. En canto á moción que presenta o BNG sobre, bueno, pues darlle pulo á figura de Anxo Rei Ballesteros, pensamos que é moi oportuna, xa que, pois, como calquera outro artista veciño noso, pois merece todo o noso interés por poñer en valor a súa figura e dar a coñecer aos que aínda non a coñecen, non? Por lo tanto, pensamos que é unha boa idea e estamos totalmente de acordo con levar a cabo estas propostas. Por lo tanto, imos a votar a favor e esperamos facer dignos actos desta figura tan interesante, non? Como foi este escritor. Por Partido Popular. Bueno, boas tardes. Partido Popular, con respecto a esta moción presentada por BNG, dicir que, bueno, que sí que estamos de acordo en canto a que esta persona, que foi un escritor que viviu aquí na Pobra, na parroquia de Santa Cruz de Lesón, viveu ali 20 anos ou algo máis, ali vivindo cunha mestre, que era a súa dona, dicir que eu coñecín, moitos dos veciños tivemos a oportunidade de falar con él, dicir que o anterior goberno pois tamén a unha proposta de poñerlle o nome a unha calle, creo que o voto había sido favorable, dicindo que tan pronto se desarrollara algún dos polígonos que tiñamos
podía ser o momento oportuno para escoller unha delas e poñerlle o nombre. Non obstante, no punto onde se dice de iniciar os trámites para nombrar fillo adoptivo a Anso, dicir que aquí pois habría que, pensamos nós, que habría que mirar dentro deses trámites o reglamento, as condicións, méritos, bases que hai que facer cumplir para que isto é o trámite de fillo adoptivo se poda nombrarlo. Sin máis, penso que isto sería o lógico para que facerlle tanto o tema da calle, que si se había aprobado, e o de nombrarlo como fillo adoptivo, pois cumplir este tipo de bases ou reglamentos. ¿Cómo vais? Nada, simplemente agradecer o apoio, entendo que non podía ser de outra maneira, non? E en canto aos trámites para nomear a Anxo de Ballesteros e fillo adoptivo, eu me imagino que co asesoramento dos técnicos non será nada complicado. Bueno, e por demais, nada, grazas. Creo que nos debemos de parabenizar todos neste sentido. Moitas gracias, vosotros podemos a votación, votos a favor. Abstencións? Abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Partido Popular sobre a tramitación do expediente de apertura do centro de día na Pobra de Carmiñal. Buenas noches. Realmente nos traemos a moción porque despois de un ano xa pasado da inauguración do centro de día, 9 meses desde a incorporación da novo equipo de goberno, volvemos a recordar que o centro de día está sin abrir, sin aperturar. Creemos que realmente é algo que non se merecemos de no Concello. Somos conscientes de que sempre hubo unha justificación, entre comillas, de justificación para el o primeiro que se me recolleu o teléfono, o que non parece convenio, despois que non se atendía, últimamente que se está renegociando o convenio a nivel de toda a FEGAN con a Consellería, a nivel de toda a comunidade autónoma, pero tamén somos conscientes de que os veciños e veciños do noso Concello están sendo perjudicados por non exixir a apertura do centro. Creemos que a maior responsabilidade de que eso non ocurre por parte da alcaldía. Creemos que ten que exixir a Xunta de Galicia firmar o convenio. Creo que o convenio está redactado. Se hai que facer algunha deuda ou algunha modificación para cando se regulariza a situación co resto dos municipios, todo é un tema económico, e non entendemos que non se sexa tan exixente ou todo exixente que se debe ser para que realmente os veciños do noso Concello disfruten dos mesmos servicios que disfruten outros concellos e veciñas. Por eso, entendendo que o máximo responsable de que eso non ocurre a alcaldía, nós o que propoñemos é a reprobación da forma de facelo, non, porque entendemos que os veciños siguen sendo unhas persoas perjudicadas sin ningún senso por non ser todos exigentes que hai que ser que a administración autonómica como que sexa para que o centro de día este aberto estes países semanas por non decir meses. Hola, Por si fuera necesario, o Belegam vai a poñer de novo aquí, vai a expoñer de novo a súa posición con relación a esa instalación municipal que posiblemente ben coñecida. Recordaredes, ou queremos recordar aquí, que xa en setembro do ano pasado o BNG presentou a este grupo municipal, a este grupo de goberno, unha pregunta con relación á apertura desa instalación. Son unha serie de preguntas que se foron contestando, ainda que retrasadamente, pero, bueno, foronse contestando, e de calquera maneira, fora desa propia actividade municipal na que o BNG se interesaba por a instalación que consideramos importantísima, ainda hoxe, claro está, o BNG tamén fixo trámites ou apoios e actividades e traballos dentro do Parlamento, no propio Parlamento de Galicia, e así presentamos no día 15 do mismo mes de setembro, presentaron nosa xente ali, nosos diputados e diputadas ali, unha proposición non de lei, unha pregunta oral e unha pregunta para ser contestada por escrito. Non foron atendidas polo PP. O resumo é que ni a pregunta oral, ni a pregunta escrita tuvo contestación, ni tampouco a proposición non de lei. Queremos con isto decir unha cousa. O BNG desexaría que o centro
e estivera xa aberto e desexa e quere e exíxelle de algún xeito o goberno municipal que de alguma maneira deixe de xustificar os atrancos que teñan calesqueras, que isto sexa e que esos nudos gordianos se corten dunha vez e ese centro se poña a andar. Pero tampouco estamos de acordo ca cuestión tal e como a presenta o PP. Non podemos estar de acordo cando desde aquí se practica unha política e desde as institucións galegas que tamén teñen algo que decir sobre o Parlamento galego e desde o goberno do PP se fai precisamente o contrario. Pedimos, por tanto, ao goberno que, por favor, abra de unha vez, faga o que teña que facer, calquera que sexan, é a súa obligación, é a súa responsabilidade saber cales son e facelos, que abra esa instalación, pero non estamos de acordo ca forma de presentalo por a parte do PP. Polo goberno, que votamos. Bueno, que nadie lle quepa duda de que o que estamos facendo, o que estamos traballando é para poder abrilo. E o que contamos non son disculpas, son realidades. Nós non vivimos de cara á galería facendo aspaventos, sino que contamos a realidade. A realidade dos impedimentos que nos encontramos, pero sí que estamos traballando. É verdad que o convenio non aparecía, por moito que a súa representante, Herminia Pouso, dixera na xunta de que o que faltaba é que firmara o Concello da Pobra para que se pudera abrir. É mentira, aquí non estaba ese convenio, nunca chegou. E, ademais, preguntamos, e dixastedes que vos tampouco tiñades. Se non lle entregaron en man a ningún representante do anterior goberno, no Concello, por registro, non entrou hasta, creo que foi, hasta o 22 de decembro. O momento no que foi a primeira vez que tuvemos en el telo na man, de poder o ver. De aí, é verdad, que tuvemos facer unha entrevista co xerente do consorcio, é verdad que hubo un cambio de xerente, é verdad que nos costou ter unha entrevista, é verdad, é a realidade, é así. E tuvémonos que presentar sin cita, sin nada, un día ao alcalde Meisén ali en Santiago para que nos recibiran. E nos recibiron, gracias a Dios. Foi unha visita corta, pero recibíranos. E volvo a decir, o que se estaba plantexando era, dende o xerencia do consorcio, o que nos plantexaba é que ainda está sin licitar o transporte, ainda estaba sin licitar o que iba a ser o comedor, e que estaban en plena negociación con Cafeirán, é o que nos dixo, sí señor, e nos dixo que, polo menos hasta mediados deste ano, que non se iba a poder abrir. Eso que nos dixo, claro que temos ganas de abrirlo, por nós claro que sí, que se pudéramos, a cuestión é poder, tamén, non é só querer, é poder. Estamos traballando, eu creo que é incomprensible que fagan esta solicitude de reprobación, non? Eu creo que desde aquí se está traballando e se está intentando facer as cousas ben, estáse poñendo todo o empeño para que eso salga e para que se faga ben, e ademais xa sabemos que dos 3.690 euros creo que eran que se iba a pagar por persoa, vamos a pasar a pagar 2.500, creo que é unha cuantía importante de aforro para o Concello, e creo que se están facendo ben. O que non sei é que fechas creerían ustedes que debería de estar aberto, desde cando xa debería de estar aberto o centro de día, non sei. Mira, para nós o centro de día se tiene que estar aberto fai semanas ou meses, porque creemos que o centro de día, o máis importante, o máis difícil foi conseguir o dotalo. Creo que os centros de día non hubo ningún que eu sepa neste momento que eu seiba na comunidade autónoma que ha tardado tanto desde a súa inauguración a por non, perdón un momento, non. Pode haber algún caso excepcional, pero por outros motivos, non por motivos de temas administrativos. Non hai ningún centro onde a xente teña unha repercusión ou haya deixado de ter un servicio por un tema económico. Hai moitos concellos que están disconformes co tema económico, se está negociando nese senso, pero a verdade é que todo o mundo ten un servicio. A nos sorpréndenos todo o transcurrido do tempo que as cosas non sexamos máis exixentes. Porque, ao final, a xente, o centro se abre para que a xente disfrute e que teña unha solución aos seus problemas de día a día. E creemos que, realmente, o que nos está facendo é todo o esforzo e exigencia necesaria para que o centro non se abra. Creo que a Xunta pode decir o que queira, pero o importante son os nosos veciños. E creo que aí é onde non estamos facendo todo o traballo que temos que facer, ou onde non están facendo todo o seu traballo que temos que facer. A mí parece moi ben que nos digan que hai que traballar moito,
Non dubido que traballa moito, pero sí que creo que tamén a parte de traballar moito que ser eficaces e eficientes. E aí sí que creo que é onde discrepamos. Traballar, pero a realidade é que ser eficientes. Porque ustedes sempre son os que sempre exigen aos demais rapidez, xestión, eficacia, pero cando son os que gobernan ou que os teñen que decidir sempre teñen argumentos para justificar todo o contrario. A min, o que máis me doe é que os veciños e veciños da Pobra que realmente teñen o centro aberto e dotado non disfruten deles. E queremos, seguimos querendo que por falta de exigencia. Creo que os argumentos son os que son, pero a realidade é que eu non vexo que a administración local realmente haya sido exigente e exija todos os días se fai falta que en sesa da Xunta de Galicia e que o centro se abra. A min é igual que o convenio non se firme antes dos 6 meses. Así que non, o que non é igual é que haya veciños do meu municipio que non poden disfrutar dunha instalación que está aí para facer. O tema económico é que menos me preocupa. Despois se fará a regulación que ten que facer no momento oportuno. Pero creo que o importante é eso, non o outro. Os temas administrativos non teñen que ser a justificación para tal cando creo que hai que ser máis exigentes. É facer que as administracións cumplan este teñen que cumplir. Polonia. Reiteramos o noso desexo de que se fagan canto antes as xestións para avise, dende logo, quereríamos saber de parte do grupo de goberno cales son os próximos pasos que teñen preparados, se teñen citas, se teñen acordado algunha fecha na que se van a reunir con eles e cales son os prazos que nos poden dar. Sabemos que, ao mellor, evidentemente, ao mellor o tema económico non vos preocupa, evidentemente. E digo isto porque creo que o 16 de decembro do ano 2014 xa se fixo unha pequena inauguración onde veu a plana maior do PP, onde se falaba do centro de día, onde se falaba que o centro de día a mediados do seguinte ano estaría funcionando, estaría traballando. Creo que recordar que o 22 de decembro dese mesmo ano, 2014, fixo a aprobación inicial dos presupostos do 2015. Claro que se aproben no 2015, no 2014, que non son para o 2015, sempre se aproben máis tarde, non sei se terá que ver o tema electoral ou non, pero é raro que teñan tanta prisa, tantas ganas de abrir un centro de día, cando nos vosos presupostos que foron aprobados inicialmente o 22 de decembro do 2014, non tendes ningunha partida para facerse cargo nin do mantemento nin das prazas do centro de día. Non sei cando queríades abrir o centro de día. Evidentemente, inaugurástelo, sí, o día antes de que se convocaran as eleccións municipais. O día antes, inaugurástelo. É moi bonito facer unha festa, inauguralo, pero nos presupostos non tiñades ningunha partida, ningunha, para facerse cargo na parte do mantemento que tocara, nin do convenio, e máis, tampouco tiñades o convenio, non sabíades en canto iba a salir, ou polo menos, se non tiñades o convenio, non podías saber esas cifras. E non tiñades nada, ningunha partida, nin en servicios sociais, nin en ningún lado, nos orzamentos do 2015, para facer frente á apertura do centro de día. Entón, non sei cando queríades abrir o centro de día. De feito, un dos impedimentos que temos agora é que, mentras non se firmen o convenio, os presupostos do 2016, donde nós sí que pusamos unha partida para abrir o centro de día, mentras teñamos prorrogados o do 2015, donde non hai ninguna partida para abrir o centro de día, pois é un impedimento. Non sei cando tiñan pensado abrilo, cando nos seus propios orzamentos non o teñen en conta. Entón, é moi bonito decir o que nos preocupamos pola xente, o que nos preocupan os veciños, e despois non facemos o traballo suficiente para que iso sea efectivo. O edificio é moi bonito, está aí, como moitos outros que ten o PP as manía de facer, pero despois hai que dotalo, hai que facelo traballar. Aquí non se fixo nada porque non había ningún peso para facelo. Podemos, sí, ao mellor non sei se vostedes teñen o poder de chegar a xunta e decir non, abrimos os 147.000 euros que non piden ao ano para poder abrilo, xa llos daremos máis adiante. Ao mellor máis adiante llos damos. Ese é un impedimento. Ao mellor, se non se gastaran 200 e pico de mil euros non presupuestados en obras antes das eleccións, pois ao mellor tamén tiñamos os cartos para poder abrir o centro de día e facer frente. Pero neste caso é que non había nada nos orzamentos do 2015, non sei cando tiñan pensado abrilo. Eso sí que é mal facer, Inaugurar algo
saber que temos algo a punto de inaugurar, saber que o 19 nos reunimos todos para facer a foto, volvemos a inaugurarlo máis adiante, e entre medias que facemos os orzamentos non temos contemplada ningunha partida para poderlo poñelo a funcionar, e agora na exposición de motivos decir que por xenerosidade, porque querían que movían as eleccións, que o punxera a andar o goberno que entrara, queda moi bonito. Pero vostedes, ainda que pensaran repetir, non tiñan orzamentos para poder abrir ese centro de día. Porque non os hai. Entonces, queda moi ben o de botar a culpa aos demais, de que non abre, pero creo que neste caso, o que habría que reprobar sería ao goberno anterior por facer mal ese traballo. Eso é o que habría que facer, porque se non hai orzamentos non se poden abrir as cousas. Podemos vendelo, podemos sacar a foto, podemos decir que nos interesamos moito, pero cando estamos anunciando que a mediados de ano vai abrir algo e resulta que non o temos orzamentado, home, podíamos cargar outros 200.000 euros non orzamentados que en vez de ter 200 e pico, podíamos ter 500 este ano para pagar. Entonces, neste caso, o que nos presentamos vai a ser unha emenda na que se someterá a votación do Pleno a reprobación do anterior alcalde Isaac Maceiras ou do seu grupo de goberno por non habilitar nos orzamentos do 2015 unha partida orzamentaria para a financiación do centro de día para facerse cargo de parte que lle corresponde ao Concello dentro dos gastos de xestión e mantemento. Este feito evidencia a súa intención de non poñelo en funcionamento durante o ano 2015 e que imposibilita facelo no actual hasta que se aproben os orzamentos desta anualidade. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. É curioso que, al final, o culpable de que o centro de día non se abre é os que conseguiron a xestión de facelo. É curioso que realmente os que conseguiron aprobar os presupostos en plazo son os que fixeron mal. É curioso que realmente a responsabilidade de non aperturar un centro de día porque o non firmar, porque realmente as fechas eran as que eran e non era responsable de facelo, sino dixelo para a seguinte incorporación. É curioso que sean os responsables. É curioso que vostedes que tienen que haber feito o presupuesto ano pasado, este ano, non son culpables. Estamos en abril e non temos presupuesto. É curioso de todo. É curioso que toda a culpa sempre é do Partido Popular. Eu creo que todo é mellor tirar ao centro, así nadie é culpable de nada, nin de telo pechado, nin de que non está aberto e non que tuviera presupostos. Mire, se o Goberno Popular estuvera gobernando, o centro de día está aberto. Se non estaba aberto o día 20 de outubro, estaría aberto un de xaneiro, porque estarían os presupostos aprobados, estaría todo contemplado, e veríamos existido a Xunta de Galicia que aperturara, que é o importante. O importante non é ter as disculpas ou buscar as disculpas para non haberlo feito. Se vostede cree que o importante é que o que os fixeron mal foi que construíron o centro de día, isto é o mundo ao revés. Porque entón, seremos culpables de haber deixado todo como está, de que un polígono industrial importante, centros de día, centros de salud, mercado, todos somos culpables de haber feito a transformación que se fixo no Concello da Pobra. Gustará ou non gustará, habrá quien lle guste máis un edificio ou gustarálle máis outro, pero que non se pode botar a culpa aos que fixeran o traballo de facer en ese momento que tiñan que facer, que era conseguir dotalo e que se fixeran. A responsabilidade de vostedes é desde o día que tomaron posesión abrirlo, buscar os recursos necesarios para abrirlo. E se non tiña presupuestos, modificar partidas como se modificaron para outras cousas. E se queren abrirlo con un día 1 de xaneiro non tiña presupuesto, haber presentado o presupuesto adecuado no plazo correspondiente para ter o efectivo 1 de xaneiro. A culpa non é máis. Entendo que a todo mundo lhe disgusta as cousas porque falar é moi fácil e facer é moi difícil. É que eso, traballamos moito, pero non somos efectivos, pero traballamos moito, vale? Nadie discute que traballa moitas horas. Pero vou a decir, o importante é o importante. O importante é que o centro de día non está aberto. O importante é que hasta ahora, das explicacións que nos han dado ninguna, eu non vexo por ningún sitio que hayan sido exigentes coa administración. A mí se me justifican que se foron exigentes desde o primeiro día para que abrira a administración, eu vou con vostedes a xunta e se fai falta a reproba a xunta de Galicia, que non teño ningún problema. Aí se me entende. Pero que ustedes justifícanse, pero non fan nada. E encima a culpa parece ser que os que construíron o centro de día. Non, nada. Hecho que hai. Ben, pero efectivamente no 2015 non había esa partida orzamentaria e, por tanto, non tiña pensado abrir o ano.
Ben, vou contestar a pregunta do portavoz do BNG. Casualidades que ten a vida, pois hoxe foi precisamente a Asamblea Xeral do Consorcio de Servicios Sociais que se celebrou en Santiago e onde asistimos pois representantes dos distintos concellos que estamos asociados. Estivo presente, por suposto, o xerente do consorcio, o prefecto Rodríguez, o exalcalde de Ponte Calderas, que teño que reconocerlle que leva pouco tempo no cargo e tivo que enfrentarse pois, con unha problemática tremenda no consorcio. Estivo presente o concelleiro José Manuel Rey Varela, conselleiro, que calificou, frase literal, sacar un enfermo da UCI, se refiriu ao Consorcio Galego de Servicios Sociais. Están falando de crear comisións de seguimento individualizadas para cada concello que teñen pendentes débedas co consorcio, porque hai tal caos na xestión do consorcio que hai concellos que estaban pagando as súas facturas e outros que non estaban pagando as súas facturas. Hai tal caos que hai sitios onde o concello construiu cos seus propios orzamentos o centro de día e cando te toca pagar, ten que pagar igual que no noso caso que non lo construí a Xunta. Eu non dubido incluso de que sexa certo que existíamos no goberno onde Saneiro estaría aberto, pode ser que sí, pero por esa política que desenvolven desde as institucións marxinando. Porque tamén é certo que se lle preguntou ali por parte da concelleira de Servicios Sociais da Coruña sobre unha partida orçamentaria de 18.000 euros que vai para o Concello de Ríos, non se sabe moi ben por que vai para ali exclusivamente. Esa política sí que fan, de logo. De todas maneiras, quero recoñecer e felicitar a Prefecto Rodríguez polo traballo que está facendo, porque creo que o día que fomos ali Miguel e eu e petamos na porta para que nos recibira, vimos a outra persoa superada, realmente, entre o caos que tiña por diante e os problemas que tiña para resolver. O consorcio estaba, efectivamente, na UCI, con moitísimos problemas económicos e sin orzamentos. Hai bastantes centros de días, non só o noso, pendentes de abrir. E con gobernos do Partido Popular, con gobernos de asambleas partidas da nosa, e non sei con que máis. Hai bastantes. O período medio de apertura dun centro de día é bastante máis que un ano, por desgracia, bastante máis. O Concello se tiven que esperar 2 ou 3 anos. Este caos que xerou desde a Consellería de Benestar nas anteriores legislaturas do Partido Popular, pois agora están tratando de solucionarlo pois con unha persoa que ven do traballo municipal e que conoce os problemas que temos os concellos e eu creo que nos vai apoiar e non podemos garantizar a día de hoxe e vostede non ten nin idea do traballo que eu como alcalde fago e que fai Miguel solicitando e falando co xerente e falando coa súa secretaria e dicindo que non me poden recibir, etc. Hoxe tive a sorte de chegar ali, estaba solo e pude tomar un café con el, vino por onde. E afortunadamente, pois, antes de que acabe ano se compromete a abrirlo. Non sabemos se vai ser en xullo, aprobáronse os orzamentos do consorcio, aprobáronse por unha maioría bastante ampla e esperemos que se poda poñer canto antes. Nós estamos a disposición. Tivemos a boa noticia de que baixaron de 3.600 euros a 2.500, unha forma que reflexaremos nos orzamentos que nos permitirá subir outras partidas, os que les presentamos outro día, pois, ese cambio hai que incorporarlo. É unha boa noticia para o Concello e animo a Prefecto Rodríguez e a todos o asento do consorcio que sigan traballando para eliminar estas desigualdades que se dan entre os distintos concellos, entre os distintos centros de día, porque o caos creado é tremendo e de moi difícil solución, porque non hai nadie que este prácticamente contento. Ao final, os concellos casi máis favorecidos son os que o vamos a inaugurar ou ainda non o teñen, porque os outros xa arrastran unha débeda, uns pagaron, outros non pagaron, hai un caos tremendo. Entonces, data oficial todavía non hai, nin o noso, nin o de Cambados, nin os centros que están pendentes de Ourense. Seguiremos insistindo, confirmou a próxima reunión con el para formalizar un convenio distinto que se nos enviou en decembro, con esa cantidad inferior, e onde negociaremos todo o que sexa negociable, porque hai que falar do mantemento e outras cousas. Eso é como está a situación. Vamos a proceder, por tanto, a votar primeiro a emenda. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Non queda aprobada a emenda, por lo tanto, votamos a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a moción, por lo tanto. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción do BNG relativa á dotación do chan empresarial no Concello da Pobra. Ben, esta é unha reclamación que ven de vello, que ven de fai tempo, e que de algún xeito tamén se inxire, ten algo que ver ca presentación que o equipo de goberno fixo ao principio deste pleno con relación á emerxencia social.
comentou sobradamente ben a miña compañeira Cristina Andrade ao respecto da añoranza que temos daquele estado de benestar que durante tanto tempo foi bandeira e orgullo dos europeos e que agora se esnaquiza cada día diante dos nosos ollos, obrigando a que os concellos, que a administración local a máis cercana a un individuo sexa precisamente a que supere con pequenas tiritas auténticas feridas e quebras. Non habería mellor solución para a emerxencia social que un traballo digno, que un traballo ben pagado, nunhas condiciones sin precariedade, con uns sueldos garantidos e suficientemente xustos. E, por lo tanto, que dende o BNG traemos de novo un dos proxectos que consideramos que son necesarios para transformar o noso concello. Traemos unha proposta que de futuro, ainda que ven dentro do pasado. As primeiras voces que se alzaron para solicitar un polígono industrial chan, solo industrial ou empresarial para este concello e tamén o de Ribeira, foran precisamente xente agrupada ao alrededor da que se chamaba, se non recordo mal, a coordinadora ou a confederación de empresarios da construcción do Barbanza, unha cousa así, que solicitaban chan industrial con que dotara estes concellos cando non gobernaba precisamente en Santiago nin o BNG nin o PSOE. Pero foi no BNG e o PSOE, non vou facer historia longa porque xa ben o coñecemos, que empezaron a traballar con esta idea. A idea de crear un gran polígono industrial que abasteza, que de chan industrial, que poña a disposición dos emprendedores e dos empresarios chan para cando cheguen, non que cando cheguen non o haya e teñan que irse a outro sitio. E, por lo tanto, que na procura desas condicións de vida dignas, de bo salario, de traballo na nosa terra, na nosa comarca, nos nosos povos, nas nosas localidades, o BNG trae novamente esta moción recordando a necesidade de solo industrial agora que, según parece, se rematan ou acaban o existente por ampliación do polígono industrial. E recordamos tamén que estamos a falar dunha instalación que afectaría a dos concellos, a Ribeira e a Pobra, e que, polo tanto, aliviaría tamén a presión que Ribeira manifesta cada 2 por 3 de necesidade deste tipo de instalacións. Por lo tanto, sometemos aquí a corporación o acordo para que asumamos como noso, como de esta corporación, de este mandato, o proxecto de parque empresarial supracomarcal na zona de Moldes para dotarnos a este concello e o de Ribeira de chan empresarial. Quero decir, por si fora necesario, estou seguro de que non, pero recordemos que este propio goberno que agora mismo sigue gobernando en Santiago de Compostela en abril, o 28 de abril de 2011 publicou no Diario Oficial de Galicia a resolución da Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental pola que se aproba a memoria ambiental correspondente ao procedemento de avaliación ambiental estratégica do proxecto sectorial do Parque Empresarial do Barbanza nos concellos de Ribeira e a Pobra de Caramiñal. Por lo tanto, este elemento, esta infraestructura existe e, ademais, según ese mismo dictame, esa mesma publicación do DOGA e o propio goberno do PP, o goberno da Xunta, o goberno de Galicia, unha fecha que se traduce no tempo en 8 anos. Si revisamos a publicación no Diario Oficial de Galicia, encontraremos que no artigo 4, cando fala do desenvolvemento e execución dese polígono industrial, precisamente nos di no terceiro parágrafo que se establece, e falamos do ano 2011, establecese un prazo máximo de 8 anos para a execución das obras do Parque Empresarial da Barbanza. Por lo tanto, pido á corporación que nos pronunciemos no reclamo e que comencemos a dar os pasos adiante para solicitar e demandar das institucións máis altas, das outras administracións, os inicios ou a culminación do proceso que leve a dotar a este concello de novo chan empresarial baseado precisamente en ese proxecto.
Ben, por parte do Goberno, vamos a votar favorablemente esta moción. Eu, daquela, cando no bipartito se presentou esta proposta, estudiei-na moi detenidamente e tenho que decir que é un parque empresarial pois con unhas características moi diferentes ao que temos aquí, de moitísima mellor calidade en moitos aspectos, sobre todo dende o punto de vista ambiental e paisaxístico, que tamén é, desde logo, importantísimo. Era un proxecto que contemplaba a construcións das naves en cotas baixas, mentre que reservaba zonas verdes nas cotas máis altas, para impedir que tivera un impacto visual paisaxístico donde, por exemplo, o miradoiro da Curota. Era un proxecto que contemplaba unha depuradora propia, que en principio non o tiña, e despois sí que se aceptou. Era un proxecto que recollía as aguas pluviais e tiña zonas de decantación que impedirían os problemas que ten o actual de verquidos e as sancións que estamos recibindo. Por suposto, era unha gran superficie con moitísimas parcelas para 1 millón de metros cuadrados, quero recordar, para poder urbanizar e crear empresas na comarca. Tiña, moitísimas ventaxas desde o meu punto de vista e desde o noso punto de vista e, por tanto, pois sí, sería interesante que se desenvolvera esta gran área empresarial con vocación de ser un polígono comarcal e non municipal, evidentemente, e con unha dotación importantísima para dinamizar e potenciar a economía de toda a comarca e de Galicia, en realidad. A única IVA que se atopaba naquel proxecto e que se foi manifestada por varios empresarios daquela e por alguna forza política, quero recordar tamén, é a falta de conexión que tiña co polígono actual. Eso era algo que se podría tratar de solucionar e non utilizar a estrada a C302, sino facerlle outra conexión diferente para que a conexión entre as empresas do polígono actual e esta nova instalación fora o máis axeitada posible e non causara problemas de tráfico na C302. Se é posible resolver de todas maneiras, con esa e ou sin ela, o proxecto desde logo interesantísimo para o pobre e, por lo tanto, vamos a apoiar a moción e trataremos de que a Xunta retome este proxecto e o saque do queixón onde meteu cando chegou o goberno o actual presidente. Eu veía por o Partido Popular. Ben, sin algo coincidimos é que hai que desenrolar novo solo industrial. Gracias ás circunstancias, ao dinamismo progreso das empresas que temos no Concello, realmente a ampliación que se fixo xa do Concello do polígono da Tomada se está vendido ocupado un 70%, co que realmente é casi imperioso empezar os trámites de dotarnos de novo solo, porque as circunstancias, gracias a Dios, en ese senso van por a dinámica e o desenrolo de un polígono leva un tempo por a experiencia que hai longo demais. O que non estamos de acordo é realmente en facer un novo polígono supermunicipal. Creemos que temos un polígono importante na Tomada, donde unha ampliación que dotou de xa industrial ás empresas que ali estaban situadas, ainda que houve forzas que en su momento se puseron a ello, e que hoxe non estarían desenrolando a súa actividade, crecendo realmente se non fora por esas oportunidades que se dou. Creo que o que temos que aproveitar é o chan que temos, as instalacións que temos, os servicios que hai, creo que o máis eficiente é aproveitar o que existe, tanto as conexións de alcantarillado, o polígono que está dotado de todos os servicios necesarios, e creo que a eficiencia económica e empresarial vai por aí, a forma de abaratar e que a xente teña os servicios que realmente se demandan, non crear máis solo ou máis núcleos dispersos. Creo que con eso, ampliando o polígono da Tomada indo hacia o municipio de Veciño de Ribeira, que se pode facer con vía interior, onde se separaría dos veciños para que non tuviera ningún problema, teríamos resolto todos os problemas con coste económico máis corto, máis pequeno, e sobre todo con unha rapidez e flexibilidade que outro proxecto será máis complexo. Nós, por eso, sendo conscientes de que fai falta terreo industrial e que fai falta, eu creo que, gracias a Dios, na nosa comarca, con certa necesidade de forma rápida, pois seguimos apostando por a ampliación do polígono que temos na Tomada. Por eso vamos a votar en contra da ampliación do parque empresarial da supercomarcal de Pontes. Ben, realmente eu non me atrevo a decir cal é a mellor das opcións, nin siquiera se vamos a afectar ou non a carretera que pasa por ali, nin siquiera se é mellor leválo hacia Ribeira por non sei que sitio. De calquera maneira, o que é real, o que sí que é certo, é que hai un montón de pasos que hai que dar para a creación de solo empresarial, e que en este caso
están feitos unha parte deles, están feitos unha gran parte deles. Ten tamén unha ventaxa, ben o sabemos, porque, ainda que se diga moitas veces, parece que non queda grabado que este proxecto poderíase acometer en fases de tal maneira que un concello veciño que anda sempre clamando por solo industrial como si fuera por agua no deserto, poderíase comenzar polas cercanías de él e facelo por zonas, é igual. Sinceramente, este concelleiro non pode presumir nin vai facelo de ter os coñecementos suficientes para saber cal é a mellor das cuestións. Si sei que foron louganzas todos os que recibeu este proxecto, pero se este proxecto houbera de ter que ser cambiado por outro que fora aínda mellor, que se faga. Por de pronto, temos este, avanzado, bastante avanzado. Estamos leín fai un poquinho o título de que en abril de 2011 estaba aprobada a memoria de avaliación ambiental, importante cando se fala dese tipo de cuestións. Estamos, por tanto, moi avanzados en ese proxecto. De calquera maneira, este concello, como algún máis da nosa contorna, necesita para creer no futuro, para facer futuro e para que os nosos nenos e nenas non teñan que emigrar, para que os nosos fillos e fillas non teñan que emigrar, que necesita chan industrial, solo industrial, empresarial disponible para cando cheguen os empresarios que o necesiten e incluso para a promoción pública de chan dedicado a emprendedores e a empresarios novos que necesitan de axuda precisamente para comenzar a lanzar a súa empresa. Insisto, necesitamos o chan, o BNG así o pensa, e desde logo, como non me chega máis alá o nombramento, eu quedo co que está feito e o que podamos pelexar, loitar e traer adiante. Ben, por parte do goberno nada máis. Bueno, decir que creo que a cifra de 70% é un pouco optimista a día de hoxe, pero bueno, eu creo que non, pero bueno. Esperemos que sí, a verdade que sí, que serían moi boas noticias para o concello. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Decaen a número 13 e 14, que eran do Partido Socialista e quedan pendientes para o próximo pleno. E pasamos á última moción de orde do día, que é unha moción do Partido Popular relativa á instauración dunha axuda ao nacemento ou adopción de nenas e nenos no noso concello. Ten a palabra o portavoz. Ben, o motivo da moción é realmente sendo conscientes dun problema a medio plazo que hai na sociedade na que estamos, que a falta de nacementos de nosos rapaces e a adopción. Creemos que é importante empezar a adoptar medidas para que, ao menos, o factor económico non sea algo que limite esa responsabilidade tan grande que é o futuro. Por iso que solicitamos establecer unha axuda para todas aquelas persoas que están censadas con mínimo dun ano no noso concello, que estará establecida en dous parámetros, unha cantidad fixa por nacemento ou adopción de 400 euros e unha mensual durante 12 meses con bonos de 50 euros canseables nos comercios da nosa vila para a compra de produtos, alimentos ou gastos de gardería necesarios para eses nenos e nenas recién nacidos ou adoptados, justificados mediante a factura correspondente. Entendemos que na sociedade que vivimos hai xente que pode ter máis ou menos necesidades e por iso establecemos proponemos que a axuda de 400 euros sea para todos e cada un deles e o de 50 euros, os bonos mensuales, varían en función do nivel da renda das familias, establecendo como parámetros de referencia que aqueles que teñan uns ingresos inferiores a 2 veces o salario mínimo interprofesional reciban esos 50 euros, os que teñan entre 2 e 3 veces o salario mínimo interprofesional unha cuantía de 25, os que teñan unha cuantía de ingresos superior a 3 veces o salario mínimo interprofesional non reciban ese bono. Tamén establecemos ou proponemos que realmente nos casos nos que as unidades familiares teñan familias numerosas importe ese incremento en 50%, en os casos de familias onde haya persoas con unha discapacidade que realmente se doble o importe dos mesmos. Ben, desde o BNG somos conscientes que hai un problema demográfico en Galicia grande e na Pobra do Caramiñal tamén hai un problema demográfico que se iniciou xa hai bastantes anos con gobernos
do Partido Popular, non é un declive que aparecese neste momento, senón que levamos moitos anos de declive poboacional. Entendemos que pode ser, ata certo punto, interesante ofrecer unha axuda ao nacemento dos fillos, pero entendemos que moito máis importante que esa axuda ao nacemento dos fillos é que aquelas persoas que están en idade de ter fillos vivan aquí. Entón, nos parece un pouco contradictorio que, por unha parte, as políticas do Partido Popular fomenten a emigración, ou como se chamaba eso? Mobilidade xeográfica, fomenten a mobilidade xeográfica dos nosos mozos e mozas que terminan os seus estudos e teñen que marchar fora de Galicia ou fora de España porque aquí non hai traballo. Nesta sala estamos moitas persoas que temos ou algún fillo ou algún pariente que nestes momentos non está vivindo na Pobra do Caramiñal e está en idade de ter fillos porque aquí non ten posibilidades laborais. Polo tanto, de nada sirven as axudas de 400 euros se non temos a quen darllas. Entón, para nós é moito máis importante fomentar a consolidación e o asentamento de mozos e mozas na localidade mediante o fomento do emprego, mediante políticas de vivenda, por exemplo, mediante políticas de conciliación da vida familiar e laboral. Por iso, o BNG ten presentado aquí iniciativas nese sentido, como é, por exemplo, a construción dunha gardería municipal que podería facilitar eses asuntos. Por iso, o BNG presenta en moitas ocasións ao Pleno da Corporación medidas como pode ser o da rehabilitación con vistas ao aluguer social de vivendas e outras tantas que temos presentado porque, efectivamente, consideramos que a Pobra ten un problema demográfico, pero, desde logo, cos orzamentos, cos 7 millóns de orzamento de ingresos que pode ter o Concello da Pobra do Caramiñal, nos parece, por un lado, un pouco fora de presuposto o de poder aportar 400 euros ás familias e, ademais, un cheque mensual ou uns bonos mensuais. Iso por un lado, e por outro lado, creemos que as medidas que se deben adoptar neste pleno, aínda que tamén nos parecería ben unha axuda ás familias, cuidado, pero consideramos máis importantes para a consolidación ou para a mellora demográfica da Pobra outras como pode ser a construción do polígono supramunicipal, a construción dunha gardería para a conciliación familiar e laboral, a promoción de vivendas con baixos alugueres para o establecemento de familias, a protección ás familias en risco de exclusión social, a inclusión ou a facilitación da inclusión social e laboral de moitas persoas. Con esas políticas pensamos que se pode incrementar a poboación máis que coa cuestión esta dos 400 euros, que, por certo, noutros concellos, a non ser na provincia de Ourense, onde efectivamente o problema poboacional ainda é maior e si se conceden axudas grandes, pero, bueno, a Diputación de Ourense últimamente acaba de sacar ahora un programa que se chama Chegou, onde o que se ofrece son 300 euros en cheques de farmacia para aquelas familias que levan máis de 2 anos vivindo na provincia. En algúns concellos, por exemplo, danse axudas de 100 euros, que me parece algo máis asequible, como yo se podía chegar a valorar, pero, desde logo, me parece que para un concello como da Pobra do Caramiñal a axuda de 400 euros ás familias me parece absolutamente inviable. O goberno? Bueno, dende o goberno realmente nos sorprendemos desta moción que presenta o PP, que ven de gobernar durante 16 anos e que durante 16 anos pois tuvo realmente moi pouco interese en fomentar medidas que beneficien ás familias, medidas que beneficien a xente no sentido de animalos a ter fillos dándolle os servizos que se necesitan. Cando falamos de 400 euros por familia que ten un fillo, pois nos preguntamos de que maneira se poden resolver os problemas que van ter esa familia ao longo do ano e da vida con ese fillo. O que a familia necesita
e servizos que lle atendan ao neno cando están, por exemplo, traballando, servizos de conciliación da vida laboral e familiar. Neste concello, durante anos, os nenos rematan o período escolar e teñen que pasar semanas ou 2 semanas ata que empeza a haber algún tipo de actividade que pode realmente facer que os padres podan coincidir a vida laboral e familiar. Si temos en conta que neste concello poden nacer ao ano 80 máis ou menos, non? 80 rapaces, entre 70 e 90 depende do ano, menos de 80 non nacen. Pois estamos falando de 32.000 euros se lle dá a cada neno 400 euros. Con eses cartos se pode realizar un paquete de actividades encamiñadas a que todas as familias poidan ter servizos de atención aos nenos mentres, por certo, non se pode dotar o Concello dunha gardería necesaria nun horario ademais amplo, que non é o mellor horario que están dando, por exemplo, as garderías ou mellor escolas de educación infantil da Xunta, que teñen un horario moi restringido, que impide moitas veces que as familias realmente poidan conciliar a vida laboral e familiar, por lo tanto, hai que pensalo moi ben e ver realmente cal é a mellor maneira de dar servizo a estas necesidades que son enormes e cada vez máis, porque cada vez temos menos avós e aboas disponibles, e afortunadamente para eles tamén, pero que poidan realmente axudar aos fillos novos que teñen fillos. Por lo tanto, nos sorprende que o Grupo Popular veña aquí cunha medida que implica máis de 30.000 euros como mínimo, ao mellor estamos falando de 50.000 euros ao ano, repartidos de 400 e 400 euros a cada familia, pero non pensa realmente, nin pensou en todos estes anos en darlle un servicio realmente completo e complementario, que fagan, nunca se potenciou, mentre o Goberno Popular estuvo gobernando, o servicio de madrugadores. Por lo tanto, carísimo, moitas familias que non podían atendelo. O servicio a apoios comedores escolares, a campamentos que empezaran o día seguinte das vacacións e que remataran o día que vai empezar de novo o colexio. Atención aos nenos unha vez finalizado o horario escolar. Ese tipo de cousas son realmente imprescindibles e son por donde realmente o Goberno da Pobra ten pensado empezar, por empezar a resolver eses problemas en tanto, en cuanto, non podemos realmente dotarnos de infraestructuras que, ao final, se sean un pouco máis completas ou paralelamente. Nos sorprendemos porque creemos que é un tema que nunca lle importou moito ao Partido Popular. E así o veu demostrando durante anos. As familias, a conciliación, é un tema do que realmente, desde o punto de vista de nai, de tía, foi algo que estuvo totalmente abandonado. Nós, desde logo, intentaremos xa este ano que o día seguinte de que os nenos non teñan escola, teñan os pais a posibilidade de que eses nenos teñan opcións de conciliar a súa vida laboral e familiar. A eso xa nos comprometemos neste momento e creo que os cartos ahora mismo hai nos que adicar a este tipo de temas, sobre todo cando o Goberno Popular marchou ou deixou o goberno cunha débeda de máis de 250.000 euros que hai que pagar con estes orzamentos. Por lo tanto, diminuiu en 250.000 euros ou case as posibilidades de servicios a toda a comunidade dunha forma moi pouco responsable e efectiva e eficaz. Porque aí, ao final, é onde se demostra a eficacia. Se demostra aí, sendo capaz de gobernar cos cargos que se teñen durante o ano e dar resposta ás necesidades. E non endebedar os veciños e veciñas, non solamente na débeda que xa está contraída cos bancos, senón endebedar e deixar
problemas para o orzamento seguinte, polo tanto, problemas para veciños e veciñas. Perdón. Sí. Nada. Portavoz do Partido Popular. Ben, a mí que me sorprende é que todos falamos sempre de problemas de número de habitantes que temos, de dinámica social, pero realmente, cando se plantean medidas que poden paliar ou ajudar a aumentar ese problema que temos, pues, sobre todo se plantea o Partido Popular. Creo que si se fixeron cousas, se fixeron. As prioridades cambian, as dinámicas van cambiando. Creo que hai que, hasta ahora, creo que realmente os proxectos, como digo usted, que van a facer, de que cando acabe a actividade escolar, ahora sempre hubo campamentos onde os rapaces estaban ocupados, habría máis ou menos rapaces, pero sempre hubo actividades onde todo o mundo estaba ocupado para que realmente as familias poderan conciliar a vida familiar. Creo que hai servicios que costaron moito traballo conseguir, e eso implica priorizar unhas cousas que ir deixando outras, pero eso non deixa que as cousas hai que facer. Creo que falamos de 36.000 euros, digo usted. Sí, non, o 50.000 euros, porque eu creo que os nacimentos no ano pasado foron menos de 80, e que a anterior tamén foron menos de 80. Os datos que eu teño, creo que foron 60 e pico, 50 e pico, pero eu estou equivocado. Non dubido que teña usted millón de información de que ten. Pero sí que creo que hai que tomar medidas para hacerlo a medio plazo. E creo que realmente falamos de unha inversión, pero a semana pasada, no pleno anterior, aprobamos, ou se aprobou, a dotación de unha persoa máis que estora necesario, non realizaba esas funcións no Concello e que agora duplicamos ese año. Porque as prioridades de cada un son as que son, no asesor no técnico de asesor de financiero. Realmente, hasta ahora, o mesmo que dixemos no pleno anterior, é dicir, só as funcións de tesorería as facían unhas persoas e agora vamos a ter dous. Ustedes marcan as prioridades, a nosos pero bueno, non hubo nunca, o traballo é fácil, ahora parece que de repente fai falta ter dúas persoas para facer o que antes facía unha sola, pero porque cada ustedes son libres de facer ou marcar as súas prioridades, pero nós tamén somos libres de facer aquilo que vamos nos programas electorales, eso xa o tiñamos contemplado. Se les parece malo, hai que facer outras medidas, fagan. Nós somos conscientes de que realmente é un problema acuciante, é un problema a medio plazo que hai que poñer medidas, como outras moitas, porque non vamos a ter solución para todo nunca. Igual que nadie, vostedes pensan que o goberno popular, o goberno tiña que estar todo arreglado, todo listo, todo. A realidade é que cada día van as cosas novas, e moitas veces, oye, as cosas se van a acertar, outras non se habrá tido tanto acerto, pero o día a día é que, se ustedes entenden que é mellor facer outra cosa, pois fagan. Nós seguimos entendendo que realmente o tema económico hoxe, nas circunstancias nas que estamos, é importante e temos que tratar de evitarlo. Non máis. Si, en outras facetas, edades da nosa xuventude, pois claro que hai que cubrir outras prioridades, pero o primeiro é que nazca nova xente. Rodrigo? Por o goberno? Bueno, nós o que queremos realmente é que o Partido Popular non xogue a desinformar a xente. Entonces temos que aclarar determinadas cousas, porque o Partido Popular pretende chegar aquí con medidas populistas, desde o noso punto de vista que non resolven problemas, non o resolven, porque darlle 400 euros a unha familia non lle resolve os problemas dos servizos dos que carece o Concello. Por lo tanto, o que hai que dar é servizos. Entonces, desde o noso punto de vista, pois temos que responderlle ao Partido Popular, pois cando o Partido Popular pois ven aquí pois a facer propostas que realmente o que pretenden non é máis que conseguir pois un pouco de apoio popular, pero a xente realmente sabe realmente o que se lle está dicindo. A xente sabe o que necesita, e a xente o que necesita son servizos. Eses servizos que a ustedes pois, non lle importaron moito durante moitos anos. Mire, hai un momento, pois traíamos un orzamento, un regulamento, non? Para ordenanza de emerxencia social. Ata o de agora, o goberno da Pobra dedicaba a emerxencia social 500 euros no orzamento. Agora mesmo, ese orzamento está en 15.000 euros. Precisamente donde se van a ter en conta as necesidades de moitas familias.
evidentemente, para resolver ese tipo de problemáticas que, desgraciadamente, pois cada vez pois estamos sufrindo máis nesta sociedade. Por lo tanto, nos vamos a apostar polos servizos e vamos a apostar pola seriedade e vamos a apostar por facer ben as contas e non traer problemas por o orzamento que ven. E vamos a apostar polas persoas, que é aí onde estamos ahora mesmo o goberno de nós fora, nas persoas, non na prensa con fotografías maravillosas dicindo que todo vai a ir de maravilla e logo realmente non preocuparse por poñer un peso, que eso foi o que pasou pois no tema do que se falaba anteriormente. Despreocupación total coa prensa e a ver se ganamos as eleccións. No Partido Popular. Bueno, mira, no caso da emergencia social, porque ese é o recurrente, o tema dos servicios sociais, e aí dixemos unha ocasión, e volvo a repetir. O importante non é a cantidad que se pon nos presupuestos. O importante é que nadie quede desatendido. Realmente, non hai ningún caso, senón que digan algún en concreto, cando de forma privada, porque hai que facelo de forma reservada, non como se fai a veces. Realmente nunca nadie en este concello que quedara desatendido. As necesidades de cada un poden ser distintas, pero nunca nadie quedou desatendido. O importante non é o presupuesto, o importante son as persoas. Usted fala das persoas, e por eso, como nós pensamos nas persoas que teñen que vir. E por eso poñemos axuda. Ustedes, volvo a decir, poden planificar de outra maneira, decidir que é máis prioritario outra cosa. Pero realmente no noso concello temos servicios, casi todos os servicios sociais que se necesitan. Casi todos. Realmente, temos casi todos. Hasta as guarderías temos que estar subvencionadas por Xunta de Galicia, realmente as que son privadas. O coste é casi similar nunha... Bueno, non sei onde está a carencia. O problema é o que temos. Se queremos, podemos afrontalo. Podemos discrepar ou velo de distinta maneira. Que é o que ocurre. Nos seguimos convencidos de que o primeiro que temos que fomentar é a natalidade ou a adopción de nenos. E creo que, independentemente de que somos conscientes de que 400 euros non llevar a resolver o problema a nadie, somos conscientes de eso, pero que sí que é unha axuda para a adopción. Porque, por desgracia, non resolve o problema a nadie. Sí que nos ayuda poco. Por eso estamos. Bien, procedemos a votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Non queda aprobada a moción. Damos conta das resolucións da alcaldía e... Sí, non está, pero é de obrigado cumprimento. Así que... Sí. La verdad que non sei como pudo pasar, pero son muchos obligados con cumplimento. Informes da alcaldía, bueno, brevemente, se ha falado da Asamblea do Consorcio Galego, que foi hoxe, informar que se rematou o proceso da mesa de contratación da Mancomunidade e irá, a próxima semana temos pleno, irá a proposta que será a mesa de contratación para a nova xerencia e xa está dictaminada, pode consultarse no portal de contratación da Xunta de Galicia en como quedou a situación das 4 empresas que se presentaron. Informar que xa tivemos a primeira reunión coa oposición sobre os orzamentos, convocarse outra esta semana para intentar acelerar a súa aprobación canto antes. E simplemente recordar, que supoño que chegaría convocatorio, se puseron en contacto con todos os grupos políticos da Pobra, que o martes, día 3, a 6 da tarde, pois hai unha reunión dos grupos de acción local do sector pesqueiro, dos GAL, para tratar de falar da estrategia a seguir e da posibilidade de pedir proxectos para o noso concello. Non sei se hai alguna moción de urxencia. Rogos e preguntas. Eu quería que nos explicaran dos cosas, dos preguntas que son distintas. A primeira é qual é a previsión de reparación dos contenedores de terreno no mercado municipal, que hai unhas que están averiados e non hai ni siquiera unha sustitución arriba en superficie. E a segunda era que a alcaldía nos dixera cal é o criterio para pedirle primeiro a un funcionario que se xubila que a súa vida laboral durante uns meses, despois de negarlo, en temas de formas, cando temos recabado, a información que temos recabado, que se as dúas partes están de acordo, o requisito legal de proceso de meses non tiene. Primeiro, Miguel Amancos contestar ao tema dos contenedores. Os contenedores, neste caso, o único que estaba en funcionamento, que era o mercado municipal, o outro xa levaba máis dun ano sin estar en funcionamento, non é que estén estropeados, é que carecen
do certificado que necesitan para poder traballar con eles. Os operarios de Urbaser xa nos comentaron que levaban moito tempo pedindo que tuveran ese certificado, que non o tiñan dado e que tiñan que deixar de vacialos e tiñan que deixar de utilizalos. Desde aquela falouse con varias empresas, pideuse orzamentos, e ahora mismo se está cada tramitación de, bueno, pues, o expediente de contratación para que esa empresa veña a facer a inspección e pasar o que tiña, os recoñecementos que tiña que pasar eso cada ano para que se poda volver a traballar con él. Non é cuestión de estropeado, é cuestión... Non é cuestión de avería, é cuestión de que como levaba anos sin pasar o procedimento que tiña que ter e non hai ningún papel que conste que pasou as inspeccións correctas, Urbaser xa nos comunicou a nós como a outros concellos, ao parecer tamén outros concellos que tiña que deixar de traballar con eles. Xa está orzamentado para ese contenedor en concreto, que é o que estaba funcionando, e tamén estamos planificando intentar poñer a funcionar o outro, pero xa leva unha inversión, polo cal por ahora o único que se vai facer é pasar a inspección correspondente, que xa debería de haber estado pasada no seu momento, a ese contenedor para poñer a funcionar. Ben, sobre outro tema, eu non sei se é oportuno tratar unha cuestión persoal dunha traballadora do Concello públicamente. Esa persoa presentou un escrito que se contestou por parte da alcaldía e, en todo caso, se ten algo máis que decir, convideina a que viñera a falar comigo. Pero sí vou decir que houve un malentendido, ou polo menos é o que eu entendo, porque de consultei se estaba disposta, non lle dixen que porque efectivamente íbamos a conceder a prórroga. Un malentendido e o sinto. Pero, bueno, creo que non debo de comentar absolutamente nada máis sin por menos o permiso dela. E ela presentou un escrito ao cal a alcaldía contestou formalmente. Por tanto, non ten máis que decir sobre ese tema. Ben, planta da sesión. Boas noites. Sí.